Queremos decir que isto non é máis que unha mostra de a forza que podemos amosar contra a represión que se pode dar nos centros de traballo. Este é un aviso neste caso a Xerencia de Quirón Saúde de que non imos permitir ni unha represión máis, pero que escoiten ben alto todas as demais xerencias do resto dos hospitais da sanidade privada. O mesmo estaremos dispostos a facer en calquer centro onde as nosas delegadas se vexan represaliadas por o simple feito de defender as condicións laborais das súas traballadoras, por o simple feito de intentar mellorar as condicións laborais que nos atopamos en cada centro. Non imos permitir que a patronal se saia coa súa e siga represaliando as que queren defender os dereitos das persoas traballadoras. Por iso, ningún paso atrás, coa ciga na rúa, a loita continúa. Coa ciga na rúa, a loita continúa. Coa ciga na rúa, a loita